Moi bons días, el Correo Gallego organiza hoxe o primeiro cara a cara entre as dúas candidatas que concorren á segunda volta das eleccións ao reitorado da Universidade de Santiago, un debate que pode seguir en directo tanto a comunidade universitaria como a propia cidadanía en xeral a través do noso streaming. Un saúdo, pois, para todas as persoas que nos seguen a través dese streaming dende os campus da USC e tamén desde as propias cidades de Santiago e de Lugo. Tras unha primeira volta marcada pola altísima participación e tamén tras unha campaña moi intensa nos centros universitarios, o vindeiro día 11 a USC decidirá quen asumirá o liderado da institución nos próximos anos. Será unha das mulleres que hoxe me acompañan, Maite Flores, catedrática de óptica, moi bons días e benvida. Rosa Crujeiras, catedrática de estatística, moi bons días, benvida. Grazas as dúas por aceptar o noso convite, muchísimas grazas. Imos empezar, como dicía, a partir desa primeira volta que foi tan intensa, mediáticamente, con moitas reunións, con xornadas maratonianas, imagino que están cansas, pero animosas nesta recta final, e unha campaña moi seguida tamén nas redes sociais. Nunca antes viviramos unha campaña como esta na USC, non? Polo momento en que se produce, con moita confrontación tamén nesas redes sociais, despois falaremos algo tamén deso, pero como afrontan esta recta final atas votacións do vindeiro día 11? Que mensaxe é prioritario trasladarlle agora, neste momento, á comunidade universitaria? Quen empeza? Pois adiante. O primeiro que quería facer é precisamente agradecerle ao Correo Galego ter feito este debate, tamén ter conseguido que nos sentáramos aquí, porque sí que é certo que na primeira rolda houve varios debates e todas as aceptamos, pero nesta estábamos tendo dificultades para que Crujeiras aceptase os debates, non? Entón este é o primeiro debate no que estamos, nos conseguimos sentar todas, ou outros debates incluso de transferencia que nos propusieron que non aceptou, incluso outros de outros medios tamén, non? Entón iso, pois, de alguma forma pensamos que os debates son realmente a saúde democrática, non? Onde nos podemos expresar e onde poderemos confrontar, pois, programas, equipos tamén, non? De alguma forma. Bueno, pois, ese agradecemento polo debate, nos encantados de poder facelo. Rosa, hai unha alusión directa. Bueno, tamén como outros medios e nos afrontamos esta segunda volta con responsabilidade, despois dos resultados que tivemos na primeira, con serenidade. Eu creo que é o que compre facer cando se aspira a liderar unha institución como a nosa e con unha ambición de cambio para presentar un novo proxecto futuro para a USC, unha nova etapa centrada nas persoas, na excelencia académica, nun modelo de bo goberno máis aberto, máis participativo, e penso que é importante que traslademos, que sigamos tratando de convencer a nosa comunidade que o proxecto de futuro que nos presentamos é para todas e para todos. Vai por aquí. Sí, pois de alguna forma a nosa lectura que fixemos desta primeira volta foi que realmente quería haber un cambio. Nos sabíamos que estábamos increscendo, non calificábamos algúns medios como de sorpresa. Sí que fomos unha sorpresa porque nos nacemos como unha candidatura consciente de base da universidade, que non viñamos respaldados pois por ningún reitor, ningún partido político. Fomos crecendo pouco a pouco, a lectura para nós non é moi simplista, non? Realmente nesta primeira volta o que se dixo que queríamos un cambio na universidade, estamos aí, o noso objetivo é cumprido, pero non somos conformistas. Non sabemos que temos todavía marxe de mellora, partimos posiblemente dunha posición cunha votación mellor, pero xa comenzamos unha remontada porque xa se fixo público a finais da semana pasada precisamente que as porcentaxes de voto non eran correctas e nos a reclamamos e xa se publicaron que realmente tiñamos máis porcentaxe de voto da que realmente se era na primeira volta, onde se ponía que éramos un empate técnico prácticamente con María José, e despois xa se viu que efectivamente non, sino que fomos realmente unha eliminación. Entón, a nosa lectura é moi optimista, estamos no partido, isto é unha nova posición, un novo momento, e imos xogalo con enerxía e ilusión, porque temos que garantir que haxe un cambio real na universidade, non volver a lo que xa tivemos e que en algún momento xa tuvimos de recuperar nesta universidade. Bueno, eu vai unha desculpa por as oraciones, creo que tenemos que ter cuidado con como nomeamos as cousas. Me parece que estamos unha competición de deporte, que son as seleccións a unha universidade. Eu creo que, falar de remontada, que ao millón non é o termo máis acaído, porque a partir do día 11 vostede vai estar aí, eu vou estar aí, no
nada que a comunidade universitaria decida, e faremos falta, todas e todos, para sacar esta universidade adiante. Nos tivemos moi boas sensacións nesa primeira volta, así o manifestaron a comunidade universitaria, con un apoio importante en todos os sectores. Eu creo que algo que temos que destacar, e sí que me gustaría dende xa animar a nosa comunidade a non repetirse, non mellorar esa participación que tivemos na primeira rolda, que foi histórica en todos os sectores e que realmente dá conta de que a nosa universidade quere exercer dende xa a súa autonomía universitaria na toma de decisións. A mí me parece moi importante isto, que houbera unha participación tan ampla en todos os sectores. Nos fomos moi apoiados en todos eles e por iso estamos traballando agora nesta segunda volta. Comentabas, Susana, as asetas intensas, se comentaba Xustiño antes de entrar, antes de estar en cámara, que estamos comezando ás 8, rematando ás 9, sen pausas polo medio, pola intensísima demanda que temos dentro da comunidade universitaria para seguir presentando, para seguir sumando maiorías, que creo que é o que compre facer para sacar o futuro da universidade adiante. Pois eu tamén digo un pouco o que di Rosa, realmente o que queremos é centrar a campaña na mensaxe académica. Penso que nunca tiveremos que ter sacado de aí, precisamente por eso fixemos unha rolda de prensa faenada para decir isto non toca, porque nos ao final somos formadores para os nosos estudantes, temos que dar exemplo, é o que queremos facer. Entón, o que nos pasou na primeira volta, realmente, se eu tivera que calificar, diría que foi decepción, porque non me esperaba algo desto, Quizáis esa parte fea da política que hai na política da rúa, non esperaría nunca que chegase ás nosas aulas. A que se refire exactamente? Sí. Explica un pouco, para a xente que nos estea vendo que non estea exactamente ao tanto. Pois imos ver, eu xa, quero dicir, por deixar e rematar aquí, na primeira volta, precisamente nos últimos días, tanto na xornada de reflexión, xa viñamos de antes, pero na xornada de reflexión, no día propio das votacións, houve moitas cousas, tanto en redes como en bulos, que calificamos de algún feito dun ataque directo, porque non eran cousas que fosen azarosas, senón que viñan moi ben dirixidas. E foi da contorna, precisamente, da candidatura de Crujeiras, o que non digo que Rosa o incentivase ni o motivase, pero bueno, se sabía que estaba sucedendo, non o paraba, de alguna forma nos limos que era como darlle aires. Ainda así, nos centramos, o noso objetivo era moi claro, que era pasar a esta segunda volta e deixar corrernos. Nunca entramos en facer descalificacións, nin bulos, como se fixo, que íbamos privatizar as residencias públicas. Cando eu traballo na pública, formeime na universidade pública e traballo sempre defenderei o público, porque é a forma de garantir a equidade realmente entre os nosos estudantes. Entón, penso que iso temos que desbotar, por iso fixemos unha superada esa primeira rolda, esa rolda de prensa precisamente para decir isto non toca, e a ver se agora nesta segunda volta podemos traballar en cuestións académicas, que será moi bo para todos. Isto para nós é algo máis que unha segunda volta, é realmente un punto de inflexión dentro do futuro da nosa universidade, dentro da historia da universidade, ainda que ten moitos anos, é un momento moi importante. Bueno, por entrar nese asunto, que apuntaba a profesora Flores, non sei se quera dicir algo. Non, eu xa dixen na primeira volta, cando se intensificaban por redes os ataques cara a todas as candidatas. Tamén eu creo que todas esta exposición pública, o comentábamos antes, que tivemos as candidatas a reitoría, nunca se dera antes. A mí me gustaría que unha vez pasado este proceso todos fixéramos unha reflexión como comunidade e como sociedade da exposición a que se nos someteu, dos comentarios que recibimos, de como se nos cuestionou en moitos foros, de xeito directo, de xeito anónimo. Isto non tiña que ter acontecido, eu dixen no seu momento na primeira rolda, e alédome de que a profesora Flores tamén estea de acordo. Temos que manter o debate no seo do académico, do científico, do que supón a universidade para a sociedade, e non sacalo fora deses marcos. O feo que apuntan a comunidade universitaria ten que elixir entre dous proxectos que teñen algunhas semellanzas, pero teñen tamén moitas diferenzas. Que lle pode aportar a USC, a Crujeiras, como reitora, que non lle vai aportar Maite Flores?
Bueno, eu creo que eu como reitora e o meu equipo, penso que podemos aportar unha forma distinta de liderar a universidade, non? E que eu creo que estamos demostrando xa na maneira de facer, de crear comunidade dende dentro, sen afastarse do espazo no que se fai a universidade, dende as aulas, dende os centros docentes, dende os centros de traballo. Eu creo que podemos aportar un diálogo constante, así o estamos demostrando, non? Un liderado dende a escoita humilde, activa, cunha planificación rigorosa, tanto de procedimentos como de recursos, e creo que tamén pois, coa capacidade, non? De executar cambios concretos. Eu creo que se tivera que dicir, non? Identificar 3 puntos que diferenciais, non? Quizás do noso proxecto, do noso equipo, eu creo que atesoramos un coñecemento moi profundo da institución, solvencia académica, científica e de xestión de todas as persoas que integran o equipo e en particular de quen o lideraría, e unha probada capacidade de construir consensos amplos, e así o vimos na primeira volta, que por suposto hai que seguir ampliando e conseguir que o proxecto sexa de todas na comunidade universitaria. Agora a mesma pregunta, que lle aportaría ao USC Maite Flores que non lle aportaría a Rosa Cruceiras? Pois eu creo que realmente o que hai que analizar cando se presenta unha selección son 4 cousas, non? O candidato, as persoas que integran esa candidatura, o programa electoral e posiblemente as siglas máis a ideoloxía de traballo, non? Neste caso, as siglas e a ideoloxía de traballo non existen, ao menos na nosa candidatura, en la que intencionadamente se nos intentase poñer unha ideoloxía e unhas siglas. Entón, pois, basaremos na candidatura, no candidato, por suposto, mas no programa electoral, non? Nesta parte, ainda que soe presuntuoso, pois eu penso que a candidato que vai encabezar isto, neste caso, pois, tanto a profesora Cruceiras como nós, temos o noso pasado, a comunidade o coñece e podese anexar, non teño que dicir moito máis, non? Despois, no que está a referir ao programa electoral, pois aí hai moitas diferencias realmente, non esta vai ser realmente a chave da diferencia, sei que podemos confrontar sen meternos noutros procesos, non? Nos temos claramente, apostamos por a internacionalización da nosa universidade, búscanos que a nosa universidade se abra, sexa un referente de forma non somente nacional, senón tamén internacional, non? Levamos unha vicerreitoría que claramente aposta por isto, que vai encabezada por Miguel Vázquez. Despois o proceso de digitalización, vemos que temos unha universidade que é como un elefante pesado que fai que todo vaya moi lento, non temos que agilizar procesos, temos moita carga burocrática, temos cada hora das que dedicamos a carga burocrática, xa sexa tanto o profesorado como o persoal de administración técnico de xestión de servicios, son horas que perdemos de efectividade de outras cousas. Temos que ter tamén aí eso algo que nos diferencia, non somente con pinceladas aisladas, non? En tanto ao estudantado, hai unha diferencia fundamental. Nos levamos un programa global, integral, no que non facemos que sexa un extra realmente as aportacións que se pagan ao estudantado, como é a participación, a convivencia, o deporte ou ben a cultura, senón que creemos que realmente pois, o estudantado ten que ser un eixe identitario non dentro da nosa universidade, que sexa a razón de ser da universidade, porque de outro xeito non existiríamos, non? No campus de Lugo tamén, nos levamos, xa se ve no programa electoral, unha parte dedicada ao campus de Lugo integral, faltan, pois, eles están a demandar pabellóns deportivos, que lles faltan, non xa saímos a defensa das titulacións, fai 2 anos, cando se quixeron pechar certas titulacións de enxeñería fai 2 anos, eu saí a defensa desas titulacións, chegaba a ser naquele momento o meu cargo, e penso que estas titulacións vinculadas ao territorio teñen que seguir aí e temos que apostar por elas, non? Un xeito, pois é algo bastante importante e fundamental. E sobre todo despois tamén independencia. Nos levamos unha candidatura independente, formada, como decía antes, pois por xente de base da universidade con ideas moi claras sobre o que queremos para a universidade. Ningún de nós vamos aí por poñernos ninguna medalla, nin por recuperar ningún poder, simplemente porque queremos e apostamos por a universidade e creemos que podemos levar adiante as nosas ideas, non? E despois, o máis importante é o equipo. O equipo ten que mostrar pois, tanto independencia, como decía, pero tamén cohesión. É dicir, temos que ter un equipo de traballo que sexa cohesionado, que non teña distorsións nin desajustes, non? Entón, aí sí que deixademe facer un inciso, unha pequena parada, non? Eu gustaríame pois, que tanto os que estamos aquí na sala como os que están seguindo por streaming
este debate, pois lle bote un vistazo realmente a estas fotos, non? E vexan pois cal é a diferencia entre estas dúas fotos, non? Na primeira foto pois aparece aquí pois o profesor Luis Míguez, en esta segunda non aparece, non? Entón, claro, nos nesto sí que xa pedimos fai uns días transparencia, porque cando falamos da universidade queremos que sexa unha universidade transparente. En canto a isto temos realmente moitas dúbidas, non? No seu momento, pois un día nas redes e nós non fomos, podo asegurar isto, que non fomos quenes sacamos isto, porque para nós é un compañeiro o que creemos que, aínda que non compartamos as ideas, temos que respetar, porque precisamente a universidade é iso, non a pluralidade de ideas diferentes. Pero sí que xustas un pouco a saber que pasa, non? Entón, que diríalle pois, a profesora Cujeiras que aclare este termo en canto á Secretaría Xeral, porque parece que no seu momento comenzaba un debate precisamente en Lugo dicindo que cesaba e apartaba a Luis Míguez porque tiña un proxecto que non iba baseado somente nas persoas. Sin embargo, pois, nos temos unha mensaxe que nos fixeron chegar máis de varios compañeiros no que era o profesor Luis Míguez quen decía que se afastaba do proxecto. Entón, agora temos ás veces a sensación de que estamos a xogar as agachadas con esta situación. Non sabemos se Luis Míguez está afastado, pero realmente se vai incorporar despois ou non, se sabemos porque tamén nos chegan que houve foros en que despois de afastalo se dixo que posiblemente se volvese a incorporar e gustaríanos saber un pouco máis sobre esta situación, non? E gustaríanos sabelo antes do día 11, non no día 12. Se é posible, como unha pregunta directa, pois xa trasladamos a profesora Cujeiras. Que rí, non? En principio xa rí mentre se escoita a profesora Flores. Alegaríame que fixera esta defensa do profesor Míguez cando foi o ataque na primeira volta. A comunidade universitaria saberá perfectamente toda a composición do equipo, toda, antes de que vaya ás urnas o día 11. E esta é a explicación que lle vou a dar, profesora Flores. Falaba vostede do... Queda aí o asunto. Queda aí, Susana. Non, creo que xa está, é un compañeiro, foi un momento moi duro e creo que vamos a deixar por respeto a él tamén e a súa xente. Pero a comunidade universitaria saberá o que vai a votar o día 11, o completo. E coñecerá a estructura e coñecerá os nomes. Nos vindeiros días, por tanto, temos estes días nada máis. Esta semana se anunciará toda a composición do equipo. Non somos as agachadas, estamos maiores para xogar as agachadas. Sobre o programa, por volver, me preguntabas que podía aportar eu e por eso me centrei no liderado, pero bueno, o noso proxecto non é un proxecto que veña de Antón, non? Nos levamos moitos anos traballando dende o claustro, dende o Consello de Goberno. Eu levo 12 anos en claustro, os 8 últimos no Consello de Goberno, traballando en comisións, en grupos de traballo. Tive unha ocasión de compartir traballo tamén con xente que forma parte da súa candidatura e que poden dar boa conta tamén do meu compromiso coa institución. Eu creo que dentro do que os proxectos que se presentan é importante establecer cales son os principios e valores que van rexer a acción de goberno máis aló de accións máis ou menos interesantes. Creo que é importante estar claro cales son esos principios e esos valores que debemos defender. Uns principios, uns valores e unha visión do que queremos que sexa a universidade, non? E o temos dito, non? Ao longo destes días nos aspiramos a ter unha universidade feminista, unha universidade inclusiva que atenda a diversidade, que fomente os valores democráticos e a cultura da paz, tan necesaria tamén nestes días. E presentamos unha proposta para consolidar unha universidade máis participativa, sostible, conectada coa realidade. Nese senso, nos cando deseñamos o programa, hai como unha primeira parte inicial de cales son eses principios reitores, o avanzar adiantándose ás demandas sociais, facendo investigación de fronteira, formando as e os profesionais do futuro, fomentando colaboracións trans e interdisciplinares, poñendo o noso coñecemento ao servizo da sociedade, facer que o coñecemento sexa un ben común, como nos establece a los no seu preámbulo. Outro principio é innovar, fomentar cambios basados no coñecemento interna e externamente, tratar de conseguir esa organización áxil, participativa, transparente, sostible, o cuidar
E eu creo que isto debería estar presente, e así o estivo tamén na primeira roda, cuidar das nosas persoas, do que temos do noso, da lingua, do patrimonio, do ambiente, do país, e contar coas persoas como principais activos. É o noso gran valor de toda a comunidade universitaria, do persoal docente investigador, do persoal técnico de xestión, administración de servicios e, por suposto, do avanzado, que ao fin e ao cabo son a nosa razón de ser. Nós despois o que facemos é estructurar a proposta programática pola nosa razón de ser, formación, investigación, transferencia, o cultivar, e a LOSU introduce esta novidade nos artigos 19-20-21, a cultura, a lingua e o patrimonio. Como de presentes, teñen que estar nunha universidade pública que ademais ten unha universidade como a nosa, que non se crea fai 30 ou 40 anos, de máis de 500 anos. Despois temos os eixos centrados nas persoas, o que esperamos trazer para o noso persoal, para o desenvolvemento das súas carreiras, para o noso estudantado, para unha mellor atención, para unha mellor formación e para a sociedade. E creo que hai tamén unha parte moi importante de bo goberno, de transparencia e de planificación estratégica que precisa na nosa universidade, e que, por suposto, calqueira persoa que aspira a reitoría vai a ter que facer porque é un mandato da LOSU. Nos aí distinguimos, e vou aclarar, xa o fixen varias veces, varias estrategias, entre elas a estrategia digital, que é a que apoia tamén esa simplificación de procesos e procedementos, e a estrategia de internacionalización. A nosa universidade ten neste momento un plan de internacionalización vixente que foi aprobado polo claustro e que perdura ainda durante o 2026. Precisamos tamén esas estrategias específicas e, por suposto, están refletidas no programa. Por aquí. Pois si, eu solamente para pechar o tema tamén, por alusións, como decía a miña colega Rosa, que penso que, dicindo que na primeira, querendo deixar aí que podemos ser nós que sacamos este tema de Luís Míguez nas redes, e non fomos seguro, eu penso que foi vostede mesma quen se foi encerrando no lameiro, e a medida que se sucedía a pouca claridade ou a opacidade, e non é nada persoal, simplemente é unha cuestión precisamente, como dices, de transparencia, transparencia porque, por suposto, que se desbota unha persoa, haberá que traballar por conseguir outro nome, e o único que preguntaba e que pedía realmente era saber se realmente Luís Míguez está desbotado da candidatura ou non se tiña outro nome que, por suposto, terá que ter os seus tempos para recompoñer equipo, eso non teño dúbida e parece máis normal, e aparte sei que como se suceden as equipas, Pero, eu penso que a cuestión é unha cuestión de fondo, En realidade, frente a unha dificultade que surgiu, para min, amosouse unha total falta de liderazgo, porque se perdeu credibilidade, se estivo, que sí, que non, e todo isto xerou unha comunidade seguramente, en unha situación difícil, É algo que se está a sentir tamén, non somente nos programas, senón nos equipos, que de alguma forma se percibe que o equipo que conforma a súa candidatura é un equipo que é realmente ingobernable, porque leva moitas en diferentes composicións, de alguma forma falaba tamén agora de transferencia, a Vicerrectoría de Transferencia, xa hai empresas que contactaron con nos precisamente as que nos propoñían tamén o debate para facer a transferencia, de alguma forma trasladaban a súa sorpresa ao saber que unha persoa que non fixe transferencia realmente vai a liderar a Vicerrectoría de Transferencia, É unha cuestión que non só a vexo eu, senón que rinde un pouco na comunidade universitaria, Esas características de falta de cohesión do equipo, Que penso que nós temos integrado, cada un dos que están aquí e os que forman o equipo, teña a súa trayectoria e a súa trayectoria os avala, Despois, en canto ao programa, cousas que se di, outro día mandaba precisamente un compañeiro unha mensaxe dicíndome que estaba a ler algún das cousas que publicamos en redes, e que abogamos por unha universidade feminista, traballo pola paz, con sostenibilidade e todo iso. Para mí todo iso vai de ser.
eso por suposto, como non o vamos ter, feminista, que aboguemos pola paz, pola sostenibilidade, e que traballemos polo estudantado, porque non é algo que temos que decir agora mesmo, senón que todos os estudantes que saíron das nosas aulas saben que traballamos por eles e que realmente sempre estamos pois volcados neles, porque son o mellor pago que temos do noso traballo, non? Saber que estudantes como que saíron de aquí e ocupan agora mesmo posicións pois en diferentes postos, non somente nacionais, sino internacionalmente, para min é a mellor recompensa do noso traballo. Nos apostamos por unha universidade que sexa internacional, pero internacional non somente en mobilidade, o estudantado ou do profesorado que saia que entra, senón que é moito máis que iso, é estudar a posibilidade de facer titulacións dobles, compartidas con outros sitios. Eu decía antes a profesora Cojeiras que ela estivera metida moitos anos no goberno da universidade, eu levo moitos anos traballando fora das nosas portas, tanto pois, na comunidade científica fora de España, como internacionalmente, non? Tanto en Europa como en Estados Unidos. Sei que ese valor de facer que seamos unha universidade aberta, unha universidade que aporte valor, que sexa atractiva, que traíamos talento, non nos deixemos escapar despois e que ofertemos unha contorna realmente que sexa propicia para facer aquí o traballo e crecer, pois é un dos éxitos, unha das claves realmente para o éxito da nosa universidade. Entón, internacionalización é moito máis que iso. Se queren retrucar, adiante. Non, simplemente, bueno, por engadir alguna cuestión máis, non? E volvo ao comezo a como que non vou entrar a valorar os membros do seu equipo, profesora Flores. Me parece unha cuestión de respeto, e repito que o día 12 estaremos todos aí, seremos todos parte da comunidade universitaria e todos facemos falta, non? Eu creo que é importante, non? Tratar de ter esas guías que digo de que leva deseo, pero estaría ben nomealas, que senón, o que non se nomea non existe. E eu creo que é importante, non? Que tendo ese marco común, que entón despois orientemos a estrategia. Por suposto que temos que abrirnos a internacionalización, non? De toda a nosa actividade, non só a mobilidade, tamén a actividade investigadora. Eu, como varios outros membros do meu equipo, tamén temos trayectoria internacional, é enriquecedor. Pero isto non ten por que estar pelexado, digamos, con que tamén cumpramos a nosa misión como a principal institución de educación superior de Galicia que somos, non? E é unha posición que deberíamos reivindicar, nos debemos tamén a esta sociedade, non se entende a identidade de Galicia na súa universidade, sen universidades como Santiago de Compostela, e aí tamén temos que apostar. Pero eu creo que, ademais, para resultarmos atractivos, non? Pensando en abrirnos máis aló, temos que mellorar tamén unhas cousas dentro, temos que ser capaz de crear esa contorna de traballo que permita non só a atracción do talento, senón tamén o seu desenvolvemento dentro da institución. Penso que aí, o levamos dito moitas veces durante a primeira parte da campaña, non? Acollemos regular, acompañamos mal e non despedimos a nadie. Entón, eu penso que aí no cuidado, non? As persoas, na axuda ao desenvolvemento das súas carreiras é onde tamén temos que incidir, e aí van centrar tamén boa parte das nosas propostas. Ten que ser unha visión máis ampla que non únicamente focalizarse a dos aspectos concretos. Estamos pechando o debate, se quere apuntar algo. Se me deixas Adiante. Sí, pois mira, nós temos claridade, e colgamos o primeiro día un programa electoral que mantivemos. Claro, costame ver como non son de decir si sempre, ni sequera en campaña electoral, non? Entón hai cousas que, pois, por diferencia con outras candidaturas, non? Ou con, neste caso, cas dúas que estamos xa ca candidatura de Rosa, pois foi colgando unha versión de programas, dous, non sei, na N que vamos, non? De algún xeito, pois, os orzamentos son os que son. Está claro que temos agora mesmo uns presupostos prorrogados para o próximo ano, haberá que ver se dá tempo a mudalos ou non, pero non podemos decir que sí a todos, non? Porque ás veces, cando se compromete un e diría a todos o que quere escoitar, pois esta cuestión é difícil de abordar despois, non? Eu penso que haberá varias cousas no programa da compañeira Cojeiras
que non pasaran a proba de algodón no seu mundo. Rosa. Non sei se temos que entrar a falar dos orzamentos, profesora Flores, pero bueno. Brevemente pode, brevemente. Sí, brevemente. Vamos a ver, temos por diante o grande reto do financiamento desta universidade, que é a negociación do plan de financiamento. Hai unhas eleccións en Vigo, vai ser difícil que este para o 27. Nos o que temos que facer é primeiro esa revisión de cales son os nosos grandes retos, os grandes investimentos, fundamentalmente no ámbito das infraestructuras, porque condicionan boa parte do noso financiamento. Reclamar o financiamento que debe ter a universidade, pero tamén facelo coa presentación dun proxecto sostible e responsable. Temos que traballar aí e será o primeiro que fagamos en canto entre todos. Tomen vostedes. Por suposto, o primeiro que temos que facer, por eso queremos garantir a autonomía da universidade respecto ás forzas políticas, é precisamente debatir e conseguir que o noso plan de financiamento para o futuro sexa o que temos. Non se trata somente de como imos repartir entre as tres universidades, senón tamén do tamaño da tarta, quero dicir, non somente do reparto que se faga entre as tres universidades do sistema universitario galego, senón tanto. Entón, temos que conseguir que a financiamento que temos na Universidade de Santiago, porque somos precisamente unha universidade con moitos anos, con moitas infraestructuras que son patrimonio non somente da universidade, senón tamén da cidade, temos que conseguir que a financiamento sexa o suficiente. E tamén no tema de vivenda, falábamos algún día desto, precisamente, pois xa estivemos tanto sentados no Concello en Lugo como en Santiago de Compostela, porque é un problema que nos afecta non só a nós como universidade, pero que nós temos que ser partícipes, por suposto, de traballar tamén nese apartado. Non podemos consentir que os nosos estudantes puidesen non poder estudiar na nosa universidade precisamente porque non teñen onde vivir, Entón temos que traballar nesa parte, por suposto que sí. Sobeis alguna cosa que apuntar? Non, simplemente co tema de vivenda, repito unha frase que tiña nun vídeo que se publicou: non podemos perder talento por falta de vivenda, non só estudantado, tamén a xente que se incorpora a traballar connosco nos postos de entrada, tanto na carreira académica como na carreira de xestión, están a ter dificultades nas dúas cidades. Tamén as nosas propostas foron ben recibidas polas dúas alcaldías e agradecemos tamén esta disposición e esta vontade a colaborar que nos teñen a nosa. Bueno, moitos retos que ten a universidade por diante, tamén vostedes e os seus equipos. Eu pidolles unha mensaxe final para pechar o debate, que pidan o apoio á comunidade universitaria, que é o que toca ata o vindeiro día 11, que empeza que queira. Se non digo eu. Indistinto. A ver, nos o que queremos como universidade, precisamente temos unha institución que leva moitos anos, pero traballando, pero precisamente non se vive do pasado, non hai que traballar o día a día para o futuro, o prestixio non se erra, e podémolo perder, o que está claro que o talento se non se coida pode fuxir, entón iso temos que traballar para que non suceda, O día 11 tócanos a todos votar con responsabilidade, saber que queremos, se queremos un modelo novo ou se queremos un modelo con voltas ao pasado, e tamén tenemos que saber que queremos nos próximos 6 anos, porque este é un mandato diferente ao que tiñamos hasta agora, é un mandato no que non vai haber reelección, entón imos votar algo que vai afianzar a súa forza e o seu modelo precisamente sen esa posibilidade de que despois o poda suspender, Entón, nos queremos que a universidade aspire máis, e quen pense como a nós que ten que aspirar a máis, non traballar cómodamente, senón avanzar, pois ten que ver, de alguna forma, será a miña honra pilotar este proxecto, Entón, non prometemos comodidade, en algún caso, o que prometemos son avances, Entón, por favor, pedimos que se confronten, se vexan os programas, se vexan os integrantes dos grupos, porque calquera dos que me acompaña está no noso equipo, pois podedes pasar a proba do botón e mirar perfectamente cales son a súa trayectoria, que é o que nos avala realmente, O que queremos é que se suba ao noso barco, que nos voten, porque eu vou ser quen de liderar e levar ese barco a bo porto. Por aquí, adiante. Bueno, pois nos pedimos o voto para abrir unha nova etapa colectiva na USC, para sumar maiorías dende todos os sectores alrededor dun proxecto de todas e de todos, que nos permita construir o futuro da USC e a USC do futuro. Eu creo que temos que aspirar a ter unha universidade que sexa exemplo de transparencia, de bo goberno,
de ética e de integridade académica, na que todas e todos sintamos un orgullo de pertenza, non? Dende a defensa, por suposto, do noso carácter público. Eu creo que nós non só temos a diagnose, temos a resposta, sabemos o que hai que facer, sabemos como facelo, e temos un proxecto para a Universidade de Santiago de Compostela dende o que queremos avanzar, transformarnos e liderar o ensino e investigación de vanguarda en Galicia. Temos un equipo plural, comprometido, competente e motivado, e eu creo que ese apoio que recibimos na primeira volta demostra que a Universidade quere avanzar tamén na senda que propoñemos. Así que agora é o momento de mobilizarnos, de participar masivamente, como xa dixen, de enviar tamén unha mensaxe clara á sociedade galega e ás institucións que a USC quere futuro, que queremos unha universidade que coide das persoas, que lidere o conhecemento, que actúe con transparencia e con ambición. E o 11 de marzo é o momento de votar por todo isto, votando polo noso proxecto. Pois moitísimas grazas, Maite Flores, Rosa Conqueiras, moitas grazas e moita sorte nesta recta final de campaña que será igualmente intensa como a primeira ou máis. E grazas tamén polo seu exemplar traballo, polo seu compromiso ca Universidade. Son un exemplo a seguir para todos nós, tamén para todas as nenas da USC. A todos vostedes, grazas por seguir este debate organizado por el Correo Gallego, e que haxa moitos máis, cantos máis debates, moito mellor. Grazas a todos, e moita sorte, sorte a USC neste proceso que culminará o vindeiro día 11. Moi bons días. Gracias.